Actividades da Xunta de Galicia en Bos Aires, con motivo de la presentación de la exposición Nos Mesmos, aquí en Solo Galicia TV, la palabra de la delegada de la Xunta de Bos Aires, María José Porteiro, y la palabra del secretario xeral, Manuel Rodríguez. Como queremos promocionar aínda máis a lingua galega, todo o decurso deste acto, por lo menos as palabras das oradoras e dos oradores que participaremos diante do micrófono, ímolo desenvolver en galego. Hai que irse facendo, hai que irse facendo e perder un pouco ese medo que ás veces me atopo, ou esa vergonza que me atopo, e moita xente que aquí entende perfectamente o galego, que o escoitou falar desde neno e que aínda non arrancou a falar. Vamos a facer un esforzo para animar a todo o mundo a que se incorpore cada vez máis a nosa lingua, máis neste mes de Galicia espectacular que celebra a colectividade galega en Arxentina. Como vostedes puderon comprobar, a programación de toda a colectividade galega en Arxentina nos dá máis de 1000 razóns para seguir apostando polo futuro da colectividade. E digo 1000 razóns porque se en 100 centros hai solo 100 persoas que asistan a unha desas actividades, estamos falando de 1000 potentes razóns para seguir adiante. Esta é unha mostra precisamente sobre o pasado, o presente e nos abre interrogantes sobre o futuro da presencia das galegas e dos galegos no mundo. Agora falamos de cidadáns residentes no exterior, pero cando todo este movimento naceu, falábamos, como non, de emigración. Por iso, esta iniciativa que se fai coa colaboración do Consello da Cultura Galega e da Secretaría Xeral de Migración ten hoxe, nos honra coa presencia do Secretario Xeral de Migración, de Manuel Luis Rodríguez. Boas tardes a todos. O mes de Galicia, como ten que ser, o mes de Galicia. Tiene razón Emilia, eso tamén aprende por aí. Das microsociedades, non nos grandes centros, das microsociedades de parroquia ou de concello que financiaron esa escola. Bueno, pois, este segundo paso vai ser xa iniciar, empezamos por Ourense e Lugo, non? Este ano o compromiso foi Ourense e Lugo. Porque, bueno, é moi grande, hai que tamén administrar os euros, non podemos nun ano botar todo pola ventana, hai que administrar os euros, e este ano o compromiso é xa ter preparado un catálogo con unha ficha dirixida expresamente, ademais, ao ámbito escolar. Dirixida expresamente ao ámbito escolar, como se van generar un solidaridade, etcétera, etcétera, non dou o tostonazo todo completo, pero é tamén ir concretando ese compromiso. Os nenos e nenas galegos van ter o deber, por lo menos o dereito de acceder a esa información, a esa formación. E, bueno, e esperemos tamén que sea asumido casi como un deber de país, que toda esta historia perteneza xa á inteligencia e á memoria colectiva de todos nós e que non corramos o risco que é o que se pretendía de que se nos perdera. Por tanto, eu creo que esa é o sentido desta exposición. Eu espero que nese aspecto lle sea ilustrativa. E, bueno, e xa a terceira parte, e xa con isto remato, é trasladarlles o saludo do presidente da Xunta, Emilio Pérez Touriño, porque creo que o importante da cultura galega é, como non, o beso máis grande delegada por poñer todo isto a disposición nosa e que todo salga brillantemente como se merece. Moitas gracias a vos.